No ano de 1621, membros do Tribunal da Inquisición de Santiago arrestan a esta muller de 70 anos, veciña de Cangas. Chámase María Soliña e acúsana de bruxa. 12 persoas testifican na súa contra. Aseguran que tiña gran fama de meiga e que ela mesma consentía en que así lle chamaran. Algunha das testemunhas relata como Soliña adoitaba reunirse nunha fonte con outras meigas, que as acompañaba o demo e que se untaban con ungüentos feitos de ervas mazadas. María Soliña mantense en silencio porque está asustada e moi débil, xa que durante varios días tivo que soportar torturas insufribles. Por iso, cando os membros do tribunal ameazan de novo con levala á cámara de tormento da Inquisición, María Soliña, morta de medo, confesa ser bruxa desde hai 20 anos e ter contacto co demo. Baixo os tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Ai, que Soliña que dache, María Soliña. Así remata o poema de Celso Emilio Ferreiro, que relata a historia desta muller xulgada pola Inquisición. María Soliña converteuse, grazas á literatura e á música, nun personaxe do imaginario popular. Pero a nós o que nos interesa é saber o que hai detrás desa lenda. Por que xulgaron a María Soliña? Por ser bruxa ou por algo máis? No mes de decembro de 1617, 4 anos antes do xuicio a María Soliña, 1000 piratas turco-berberiscos desembarcaban na praia de Rodeira en Punta Balea. Os piratas apoderáronse rapidamente da vila queimando todo o que atopaban ao seu paso: o hospital, a colexiata, a igrexa de Darbo e as principais casas. Foron 3 días de devastación e moitos mortos, entre eles o pescador Pedro Barba, home de María Soliña. Aquel desembarco pirata trouxo o empobrecemento xeral para Cangas e os seus arredores. A pequena nobreza viu descender de xeito alarmante os seus ingresos e tivo que buscar por todos os medios recursos novos. A Inquisición semellaba o vehículo idóneo para lograr os seus propósitos. Na parroquia de Coiro, en Cangas, atopamos este escudo. Isto indica que nesta casa viviu un comisario ou un familiar da Inquisición. Os familiares eran servidores laicos que traballaban para o Tribunal da Inquisición. Procedían na súa maior parte das oligarquías locais. Buscaban testemunhos e presentaban denuncias a cambio das que obtiñan beneficios. Polo que vimos a todo agora, a detención de María Soliña enmárcase nunha época de crise económica para a Igrexa e a Fidalguía. Tendo en conta isto, non resulta raro pensar que os denunciantes de María Soliña quixeran aproveitarse das propiedades da viúva. A prova de que non era unha ninguén e que tiña dereitos de presentación nalgúnha capela de Aldán, como nesta de San Amaro. Ese dereito só tiñan persoas de certa relevancia social e económica. As sentenzas dos xuizos que celebrou a Inquisición en Galicia podemoslas atopar en Madrid, aquí, no Arquivo Histórico Nacional. Os reis católicos introduciron a Inquisición en Castela cos seus primeiros enclaves en Sevilla e en Toledo. Galicia non tivo tribunal propio ata o ano 1574 e instalouse por orde do rei Felipe II, que estaba moi preocupado pola posible entrada de ideas protestantes a través dos portos galegos. Neste cartafol atopamos a sentenza de María Soliña e nela podemos ler: reconciliada con confiscación de bienes, hábito e cárcel por 6 meses, año de 1622. A parte da confiscación e da cadea, a pena incluía o hábito, ou seja, a degradante condena de levar o San Benito. Precisamente deste castigo ven a expresión de colgarlle o San Benito, que se aplica ao descrédito que lle queda a unha persoa despois de ser difamada. Os San Benitos podían levar os reos como un hábito, ou podían ser paneis que se colgaban nas igrexas. Nun en outro caso servían para escarnio do penitente das súas familias e para exemplo ante os veciños. Estamos en Tui, no Museo Diocesano. Aquí exíbense algunhas pezas orixinais e únicas de San Benitos que levan o nome de 14 reos acusados de herexes xudaizantes.
Este é Antonio Sotomayor, natural de Vigo e que era o inquisidor xeral do reino cando xulgaron a María Soliña. Daquela, os xudeos conversos eran o colectivo máis duramente perseguido e castigado polo santo oficio tanto na península como en Galicia. Pero a Inquisición tamén actuou contra os chamados delitos de superstición, de bruxería e outros de orde social como a bigamia, por exemplo. Pero como acabou María Soliña condenada á pobreza e a colgar co San Benito? O final de María Soliña non o coñecemos, pero non é difícil supoñer que aquela muller de Cangas, de 70 anos, non sobreviviría moito tempo ás torturas padecidas nas salas secretas da Inquisición. Non hai acta de defunción, nin se coñece lugar de enterramento. Iso sí, quedou no imaginario popular a historia do seu padecemento como un símbolo dos abusos do poder contra os máis débiles. Na Praza de Galicia, aquí en Santiago, onde hoxe hai un hotel, estaba o edificio que albergaba o Tribunal da Inquisición en Galicia. A Inquisición suprimiuse nas primeiras décadas do século XIX durante os gobernos liberais en España, que tamén desamortizaron moitos dos bens da Igrexa. Rachábase daquela a estreita colaboración entre Igrexa e Estado, unha unión moi ben deseñada polos reis católicos. Para ben ou para mal, a función da Igrexa en Galicia estivo desde o século XV supeditada aos intereses da Coroa de Castela, que influía incluso na elección dos postos da xerarquía eclesiástica. Estamos en Segovia. Este é o castelo de Coca. Que ten que ver este castelo coa historia da Igrexa en Galicia? Pois resulta que o gran impulsor e señor deste castelo foi Alonso II de Fonseca, o poderoso arcebispo de Compostela que se aliou cos reis católicos para derrotar os nobres galegos. Aquela alianza deulle a Fonseca gran poder e riqueza. Os monarcas nomearon-no virrei de Castela e presidente do Consello do Reino. Pero con Fonseca, a Igrexa galega pasou a depender de Castela, cousa que non ocorreu sen conflictos que, en algúns casos, chegaron a traspasar os grosos muros dos mosteiros. Diso é do que imos falar na nosa terceira historia de hoxe.